Este domingo, a primeira noite de Cameira, unha asamblea para os comuneiros, onde se falou do proxecto do centro comercial que quere facer Boviño nos montes comunais, no monte comunal de Cameira. Nesa asamblea expulso cal era a postura da Comunidade de Montes e se dixo que non o macro centro comercial que quere facer Boviño. Entón, a pregunta que quero facer, non sei se de Julia, se se van a facer a expropiacións forzosas, sabendo que os vecinos rechazan por ese centro comercial. Non sei se quixo contestar, xa? O sea, que dese tema non teño nada que contestar. Nada. Sobre expropiacións. Nada, porque non tengo que decir que se os vecinos opoñen a este proxecto non se vai ter en conta para instalar a posición de alamento dos propietarios dese monte, se vai facer igual co proxecto, como... Cando chega o proxecto do Concello, se tomarás decisións que hai que tomar, Xa, hai que ver, que non temos o Concello, non ten ainda os terreos para facer ese proxecto. Como facemos un proxecto que non terreo... Para Roberto que teña que facer legalmente. Bueno, se dice que hai uns vecinos que se oponen, habrá que falar con eles, a ver que pasa, que non pasa, porque... Pero creo que non tema do Concello ahora mismo. Non é un tema do Concello. Cando chega o Concello fará o que teña que facer legalmente, Roberto. Os vecinos tamén son tamén do Concello, son muchos vecinos do Concello tamén, non? Se está dicindo non unha cousa, e habrá que, pois... Pero o Concello non está facendo ninguna expropiación, nin está... non vai facer ningún centro comercial, nin... Bueno, vamos o Concello vai facer algo. O Concello ten que cumplir ca lei e facer o que teña que facer. Vamos con convenio con unha empresa, non? Non teño nada que falar dese tema, Roberto.